Hoxe conhecemos un informe que confirma que tres de cada 4 lumes que se deron en Galicia na última década foron provocados. O redor do 30% dos lumes en Galicia se producen o primeiro foco a partir das 21 horas, é dicir, pola noite. Un 8% comenzou con máis de un foco de xeito simultáneo. Os lumes se concentran nas coñecidas parroquias de alta actividade incendiaria que representan tan o 3,6 da superficie do total de Galicia e, sin embargo, sufren máis do 14% dos lumes forestais. Neste ano 2016, as forzas e corpos de seguridade eh, investigaron 68 personas pola presunta autoría de 114 lumes forestais. Isto é o informe que traslada a Consellera de Medio Rural é un informe que eh, mira e estuda o que ocurriu entre 1 de xaneiro e o 31 de agosto do ano 2016 e tamén o que ocurriu na última década en materia de lumes forestais na comunidade autónoma. Seguimos aplicando as innovacións tecnolóxicas para a mellora do sistema sanitario público galego. Ponemos un funcionamento un programa piloto para mellorar a atención á parada cardiorrespiratoria a través de unha aplicación móvil. Esa aplicación móvil notificará a voluntarios de Cruz Vermella cando se produce unha parada na súa contorna, concretará eh, a, o instrumento axeitado para atender con esa eh, aplicación e, a partir de aí, os voluntarios poderán auxiliar a la persona que sofre mentras non chegan os servizos sanitarios do 061. Por lo tanto, isto é un complemento á atención de urxencias e emergencias que funciona en Galicia. O noso objetivo e posteriormente crear un rexistro de persoas formadas en soporte vital básico, tamén cruzar esa ese número de persoas formadas en soporte vital básico co rexistro de desfibriladores estere, externos para mellorar a atención, dado que unha parada cardiorrespiratoria atendida en un tempo mínimo pode salvar a vida do paciente, e atendida nun tempo que pode ser longo pode eh, supoñer inevitablemente o éxitus o fallecemento do paciente. Seguimos traballando para mellorar a atención aos nenos e nenas en idade das escolas infantís. No ano a seis destinamos máis de 4 millóns de euros para realizar obras de adecuación nas escolas infantís e puntos de atención á infancia. Eh, hoxe podemos dar conta de que o total de reformas ascendeu a 167 escolas infantís. Destinamos eh, 2,7 millóns de euros á rede Galiña Azul, onde eh, melloramos o 55% das escolas infantís titularidade da Xunta de Galicia dentro da rede de Galiña Azul, e tamén adicamos un millón e medio de euros para eh, mellorar escolas infantís de titularidade municipal a través dunha liña de subvencións financiada pola Xunta de Galicia.